Máis temas, máis asuntos, falando de hoxe de medicina estética, falando tamén con outro alcalde, co de Boiro. Agora pois temos a visita nos nosos estudios. Sempre un placer recibir a Álex Doval, que é o alcalde do concello veciño e querido de Oroso. Álex, bo día, benvido novamente. Moi bons días. Entendo que o alcalde de Oroso está aquí para falar de algo que está aí en ciernes, que se dicía, a piques de celebrarse, que xa leva 26 xa feitas e a piques de celebrarse a 27 edición da Festa da Troita, alcalde. Como está todo listo, preparado e disposto? A 100 por hora xa, ultimando os últimos detalles que sempre quedan para o último momento, para recibir a veciños e visitantes este fin de semana na Festa da Troita. É unha das citas, hai outras, pero unha das citas ineludibles, marcadas no calendario, que teñen un oco sempre dentro da cita de Oroso, neste caso en Sigüeiro. Sí, bueno, é a festa máis importante do concello, a festa que organiza o concello como tal, de interés turístico autonómico, bueno, con moitísimos visitantes e con moitísima historia, eso, 27 edicións que non está nada mal, non? Que temos por aí, alcalde? Que temos por aí? Sí, pois, bueno, comenzamos o viernes ca actuación de París de Noia e Orquesta Fuego. O viernes temos vía musical solamente. Bueno. Esperemos, ademais, que o tempo acompañe. Parece que a principio de semana daban un tempo un pouco máis inestable, pero ahora parece que se vai estabilizando un pouquiño a cousa. Pararei agora, antes de ir para Oroso, pararei aí en Santa Clara a deixarlle unha... Uns ovos? No, bueno, ahora creo que son máis ben cartos que ovos, non? Pero bueno, o que ela que ira, sin problema ningún. Despois, o sábado, temos bueno, comenzamos xa a primeira hora da mañá co campeonato de pesca para adultos. Vale. Non hai que perder de vista que esta festa naceu porque o Concello de Oroso ten 6 ríos, atravesan os 6 ríos. Naceu, pois eso, ca Troita como protagonista. Entonces non queremos tampouco desvirtuar ese nacemento. Música sí, actividades complementarias sí, pero o río e a Troita... Os ríos, claro, 6 ríos, 6 ríos, efectivamente. A ver, facemos a proba, a ver se me salen. Tambre, Carboeiro, Maruzo, Cabrón, Samo, e faltame un... salirame. Bueno, déxame pensar. 6 ríos. 6 ríos, efectivamente. O Concello de Oroso, e dai a singularidade de unha festa como é a Festa da Troita. Concurso de adultos. De adultos o sábado, efectivamente. Sí, inauguramos tamén a Feira de Artesanía, que é ali ao lado do Concello, na Praza Isaac Díaz Pardo ás 11, que vai estar durante todo o día, de maneira interrumpida. O carón do Concello. Ao lado, sí, en frente ao Centro Cívico, o antigo Centro de Saúde. Tamén temos xogos para os nenos pola mañán, ali diante na Plaza do Concello, diante do Ayuntamiento. E logo xa pola tarde, pois a actuación de 3 grupos folclóricos que son do noso Concello, ás 4:30, que en principio vai a ser na Alameda de Gois, donde se fai as actuacións musicais, que Lembranzas do Tambre, Neguas no Cumio e Argalleiros. Ás 7 xa temos a primeira degustación de troitas, gratuita. Vale, temos 600 kilos. O sábado ás 7 da tarde. O sábado ás 7 da tarde, o que queira xa pode vir a probar a troita, son 600 kilos o que temos de troitas. Mas vou aproveitar para darlle as gracias á Dirección Xeral de Pesca da Xunta de Galicia, porque, bueno, son pescas, lógicamente, o sea, son troitas, lógicamente, de aquicultura. Se tiveran que ser de río, faríamos a festa unha vez cada 100 anos. E, bueno, fixo unha colaboración importante para sufragar estes gastos das troitas. Entonces, bueno, 600 kilos. Sí, sempre que nos dan algo hai que agradecelo públicamente. Despois, ás 7:30, este ano cambiamos un pouco de rexistro e vamos a levar a tuna de Santiago. Ás 7:30. A actuación polas calles de Oroso, de Sigüeiro, da tuna. Bueno, por darlle primeira vez, non? Que se achega a tuna de Santiago a Oroso. Sí, sempre traíamos, pois eso, unha charanga ou algo así. Este ano, bueno, pois dixemos, vamos a cambiar. Que a tuna tamén trouxemos a banda de música o ano pasado de Ordes. O ano pasado de Arca e o anterior trouxerase de Ordes. Entón, bueno, pois creemos que a tuna de Santiago tamén pode ter un espacio e pode estar ben. E tamén, bueno, cambiar un pouquiño, non? E despois ás 11 temos a Panorama City e a Atenas, que a Panorama pedíanola moito, xa non la pediron ano pasado. Panorama. Sí, os nenos que dan o pregón, que é o domingo, que son os nenos do IS novamente, xa mo pediron onte, o sea, o ano pasado no pregón. Entonces, bueno, a ver, cando... O sea, foi unha petición de aproveitar o pregón para o ano que ven a Panorama. Pedironme moitas cousas, pero entre esas pedironme que viñera a Panorama. Entonces, bueno, pues vamos a traela, bueno... Este ano tamén serán os alumnos e alumnas. Sí, o domingo.
O domingo empezamos o campeonato de pesca infantil, que temos moitísimos nenos, máis de 30. Máis que adultos? Sí, máis que adultos, sí. Hai canteira? Sí, é verdade que ademais os nenos fallen moita ilusión porque, bueno, facemos un pouquiño, non de trampa, pero sí que lles axudamos un pouco. O concurso infantil é na Alameda, no Parque do Carboeiro, que temos unha especie de laguna, claro. Entonces, bueno, que non, sí. Cerramos o curso de auga, botámolas ali, entonces claro, algún colle 6, 7, pues claro, eso anima a calquera, claro. Non? Que en eso, unha hora leve 7, pues van encantados, pero sí que é verdad que cada ano temos máis participación de nenos. Despois ás 11 outra vez temos xogos para, bueno, Oroso é un concello con moitos nenos, co cual sempre temos xogos infantiles. Moi presentes, claro, a ver, nas actividades. Somos o segundo concello de Galicia con máis natalidade, entonces sempre nos centramos un pouquiño tamén nos máis pequenos da casa e volvemos a ter obradoiros infantiles e xogos en familia pois na plaza do concello. Ás 11 volvemos a abrir a feira de artesanía. Vainos a facer, arreglamos a Casa da Xuventude, que creo que falei a última vez, con a axuda da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Vamos a levar a Nana, que é unha chica que é de ali, ademais, que é unha artista local, que fai grafitis para facer, bueno, vainos facer un mural para despois colocar na Casa da Xuventude. Vale. Vainos facer ali en directo para que todo o mundo poida ver e despois pues, trasladaremoslo á Casa da Xuventude, que está moi bonita, pero a parede blanca, entonces vamos a poñer ese mural grande que vai a quedar super ben. Despois temos unha charanga aos celtas e ás 12 volvemos a ter a degustación de troitas na Alameda de Gois, de maneira gratuita, que nadie veña nervioso, que hai troitas para todos, 600 kilos da pa moito. Despois temos a actuación do grupo folclórico que nos faltaba, que era Buxos Verdes, vale? Despois das outros 3, e o pregón a cargo dos rapaces do IES, dos chicos que van a clase de oratoria, que novamente o ano pasado a verdad funcionou fenomenalmente ben. Ali estivemos, son uns cracks. Bueno, fixerono moi ben, ademais fai moita ilusión porque ao final son nenos dali que os conocemos todos, entonces non só van os nenos, senón que van os pais, os tíos, os abuelos, todos, non? E a verdade é que moi contentos. Vai a vir tamén como invitada, digamos, un pouco especial, o ano pasado veo a Conselleira de Medio Ambiente, esta vez traemos a Conselleira de Infraestructuras, porque a súa vez, que eu digo sempre todos os que invitamos a Oroso é porque nos deron algo. Temos o plan Urbe, que vai a comezar as obras tan pronto terminen a Festa da Troita, que para humanizar toda esa plaza do lado do Concello. Isaac Díaz Pardo, Isaac Díaz Pardo, efectivamente, que xa está licitada e adxudicada e comezan, pois creo que o día 15 veñen os da empresa a falar comigo para poñer os traballos en marcha, co cual o ano que ven xa teremos esa plaza totalmente remodelada para a Festa da Troita. Fixémolo encaixar así porque, claro, non temos máis espacios para facer a festa, senón xa podían estar... Remata esta festa, inicianse as obras e para a seguinte... Sí, teño un plazo de execución 9 meses, co cual vamos ben en principio de plazo. Porque outro dos termos que e agora seguimos facendo fincapé na programación que resta, pero falaba de humanizar un exemplo, non? Sí, eu creo que, a ver, é verdade que fixemos un aparcamento disuasorio, arreglamos o aparcamento disuasorio, que é onde se fan estas actuacións, temos ahora sitio para 80 coches, estamos traballando noutro proxecto que espero que salga, aínda que é un poquinho máis complejo, porque temos o río Golado e zona inundable, para facer tamén un aparcamento máis pequeno, para uns 30 coches no Portiño, que é a outro lado da Nacional. Intentaremos, eu creo que a visión, ou o meu equipo de goberno, a visión que temos é intentar buscar, lógicamente, sitios para os coches teñen que aparcarse en algún lado, pero tamén facer un entorno agradable. Entonces temos, pois eso, a humanización da Plaza Isaac Díaz Pardo con este urbe, que son casi 800.000 euros, que xa está adjudicado. Temos a humanización da Avenida Gravanxa, que é unha vía de titularidade provincial na que a Diputación, a min, ademais, demandou. Sí, e ademais a min non me costa prendas en decilo, e estarei encantado de que veña o presidente da Diputación a inaugurala. Espero que veña ademais moi pronto, porque ahora xa temos o convenio que a parte que nos tocaba financiar, é un proxecto de 900.000 euros, unha parte importante poñía a Diputación, pero 265.000 euros tocábanos ao Concello, que era o correspondiente a pluviales, saneamiento e abastecemento de auga. Fomos capaces de conseguir un convenio con Aguas de Galicia que xa está firmado, co cual o Concello esa obra vai salir a cero, non vamos a ter que pagar nada, simplemente a nosa parte do plan de seguridade, que creo que son 3.000 euros, o sea, nada. É unha infraestructura importante porque é unha das arterias do Concello, xunta que Avenida Compostela, que sube, digamos, hacia Frades, non? Entonces, ahora están todos os permisos,
permisos, está todos os convenios listos, están da banda da Diputación por ser titular da vía, xa se mandou a documentación, e eu estarei encantado de que o ano que ven, pois que tamén sea unha realidade, empece este ano a ejecutarse esa obra, e xa digo, será se o temos o ano que ven, pois será o invitado estelar o presidente da Diputación, encantados de la vida. Por que non? Por que non? Sí, sí, claro, vamos, eu encantado. Eu son alcalde e eu teño que tirar por todos os lados, o sea, é o que me toca. Bueno, como se nota que é alcalde, que estábamos falando da programación da Festa da Troita e xa meteu un par de obras polo medio na conversa. Empuxáchesme un pouquinho. Tamén, deixei no fácil. Despois dese pregón, oíes Oroso que se suma novamente. Non sei se xa se institucionalizou que sexan os mozos e mozas do Concello que se inauguren, polo menos o ano pasado, sí. Sí, mentras eles queiran, vai a ser así. Sí, eu creo que algo... Mira, moitas veces... É bonito, a verdade que o fixeron moi ben. E moitas veces, ademais, traemos xente de fora, que, con todos os respetos, quizás nunca viñeron a Oroso, porque realmente é así, non? Co cual, veñen a falar algo que non saben. Pero, ao final, os nenos do ano pasado explicaron como viviron a Festa da Troita desde que empezaron, efectivamente, hasta ahora. Co cual, oye, pues é moi importante, A min gustame moito, a verdade. Unha cousa que se me olvidaba, hoxe pola mañán, ahora mismo está María, a miña concelleira de Cultura, e mañán pola tarde damos a todos os empadronados, aos nenos empadronados menores de 16 anos, un pase para poder ir ás atraccións o venres. Vale. Algo que tamén se iniciou ano pasado. Sí, eu agora veño dunha reunión. Hoxe e mañá. Hoxe pola mañán e mañán pola tarde. E mañán pola tarde. Efectivamente. Hoxe veño agora dunha reunión da Dirección Xeral de Administración Local, pero cando salín do Concello xa quedaba unha cola tremenda, que tampouco se poña a xente nerviosa porque hai entradas para todos os empadronados, os nenos, co cual tampouco hai que poñerse a facer unha cola de 2 horas porque hai. Vale, que vayan todos a vez. Eso é, temos mañán... Onde deixamos? Deixámolo no pregón, no pregón. De novo comer troitas, degustalas e vais. Sesión vermú, que a min é algo que me gustan moito, as sesións vermús en general de todas as parroquias e tamén da Festa da Troita, con el grupo de bois. Despois pola tarde facemos un pouco, diversificamos un pouco, porque ao final centramos moito aí no que é o lado do Concello, porque é o sitio estratégico, pero poñemos tamén un DJ na Alameda de Gois ás 4:30, ali no mismo sitio, e tamén poñemos un DJ Javi, na rúa Pablo Iglesias, que é na zona do pabellón, vale? E ás 6 temos a actuación de Roy Casal, que é un concierto que patrocina a Dirección Xeral de Cultura, que a min gustame moito, é un concierto que se estrenou, ademais, que o estuve lendo onte, na Habana, no Gran Teatro da Habana, é unha mezcla entre son galego e son cubano, que tuvo moito éxito e que, bueno, pues, terémolo o Roy viernes. Casal, que é un dos grandes, e aparte segue aí na estela musical galega con mistura, que lle gusta moito abrir a mente a efectivamente, outros estilos. E trae este concierto que mezclando, pues interesante. Eso, a que hora? A 6 da tarde o domingo. 6 da tarde o domingo. Vale, porque a verbena adiantase o domingo, a 7 e pico, ¿no? Sí, a 7:30 os satélites, sí. A continuación de Roy Casal. Intentamos o domingo adiantar un pouquiño porque o lunes hai que volver á vida normal. Entonces intentamos adiantar un pouquiño. Non me quero olvidar tamén que no programa da Troita, non nos vou ler porque son moitos, están nas redes do Concello os bares colaboradores que tamén dan Troita durante estes 2 ou 3 días algún, para, oye, non só tomar na degustación, demais, a degustación, senón tamén, hai pulpeira, bueno, en fin, hai outra serie de... Sí, efectivamente. Pero tamén a restauración, que é fundamental tamén, claro, que arroupen este tipo de iniciativas. Sí, non só os do núcleo urbano, que é algo que tamén me gusta decir, senón tamén os das parroquias. Quer decir, varias nas parroquias que incluso hai algunha que está temos, estou pensando na Gravanxa, temos no Gravanxa temos un bar que está a 13 km do núcleo urbano, pero tamén se suma. Sí, Casa Carnota tamén, pero non quero nombrar ningún para que non me quede ningún atrás, non? Pero non só os de Sigüeiro, a min eso gústame que participen todos, porque ao final a Festa da Troita é de todo o Concello, non é de Sigüeiro. Moitísimos visitantes o ano pasado. Estivo vostede no acto máis protocolario, arroupado de alcaldes de diferentes puntos, diferente cor. A Troita une. Sí. Habería que ir cunha Troita no ano 2027... Pois non Que sei. vai haber máis liorta política coas eleccións, pero a Troita une. Había un montón de xente, vostede o recibiu Bueno, a verdade é que estou encantado na Festa da Troita, bueno, sempre, non? Pero de recibir os alcaldes de outros concellos, porque ao final, eu digo sempre, a xente non pon barreras, quer decir, nós estamos pegadiños a Santiago e a maioría da nosa población traballa en Santiago, entón se os ciudadanos non pon barreras, como vamos a poñer os alcaldes? O sea, non podemos, non? Indistintamente do cor político que teña cada un.
Falaba dos satélites que vai pechar esta 27ª edición da Festa da Troita. Se ven, é certo que hai moita petición, moitos seguidores, todas as orquestas, todos teñen o seu público, pero tamén os satélites, é unha desas orquestras que quizáis aqueles que teñen un pouquiño máis de idade celebran que este nunha programación, Sí. E sobre todo adiantada, que o día seguinte é luns. Sí, é verdade que os satélites levan moitísimos anos indo a Festa da Troita, igual que a moitas outras, é unha orquesta clásica. A min toca máis de cerca porque o meu abuelo foi o dueño dos satélites durante 40 anos. Pero este dato se me escapaba a mí. Sí, pois sí. Entonces, toca o dono? Sí. Dos satélites durante 40 anos. É músico tamén. Xa faleceu, desgraciadamente, pero sí. Vamos, que os satélites toca un pouco aí. Sí, bueno, claro, tócame de cerca, pero bueno, é verdade que é unha orquesta que a xente gustalle moito, sobre todo que dis xente de certa idade, e por eso tamén adiantamos un pouquiño o horario, porque ao final o resto dos días, tanto o viernes como o sábado, empezan ás 11 da noite, que é verdade que é a hora estándar, pero que, bueno, para un rango da población, bueno, pues é un pouco tarde, sobre todo se o día seguinte lunes, non? E nunca se lledo vostede por isto da música? Arrítmico totalmente. Sí, xa somos dous, entón. Sí, intento na comida dos maiores bailar ou intento defenderme, pero moi flojito. Bueno, outro punto, falaba da implicación que ten a hostelaría coa Festa da Troita. É un revulsivo, é unha cita importantísima para o comercio en si mesmo, para a hostelería, unha das festas grandes, unha das máis importantes, acaba de catalogar das que se celebran no seu concello, a Festa da Troita, que acolla milleiros e milleiros e milleiros de visitantes. Coa importancia tamén de ramificar, aproveitar esa xornada para visitar a Troita e, por que non, espallarse polo concello, non? E que bo que restauración de outros puntos tamén se sumen. Falaba outro día con algún restaurante que están a tope xa, teñen todo reservado e non están no núcleo. Por eso. Co cual eso é fantástico. E falabas ahora do comercio, perdona que te cortei, falabas ahora do comercio, a Asociación de Comerciantes fixo unha campaña, a nosa colaboración durante esta semana, para que, bueno, consiste nun xogo en buscar as troitas nos escaparates. Despois terán algún descuento ou algún vale de compra, é dicir, vale. Bueno, a final hai troitas escondidas nos sí, escaparates. Nos escaparates dos comercios de Sigüeiro Vende, que ao final é o que estás dicindo ti, intentar, bueno, pois englobar a toda a población ou a maior parte da población, non? Festa de interese turístico galego. Sí. Ten máis ambición esta Festa da Troita na catalogación que bueno, que ao final é un selo, pero ao final é moito máis, non? Na divulgación, na promoción, sí. Sí. Queremos intentar dar un salto e ir á Festa declarada de Interés Turístico Nacional. É verdade que non é sencillo, pero non é posible. Pero vamos a traballar, estamos traballando para isto, sí. Antes da 30, gustanos moito as cifras redondas. Sí, sería un bo momento, non? Para a declaración de interés turístico nacional. Bueno, pues queda aquí grabado o galla... Pola nosa parte non vai quedar, pero a decisión xa sabedes que non é nosa, non? Pero, mira, estaba pasándome aquí que xa hai 50 nenos anotados ao concurso de pesca infantil. 50? O ano pasado eran 30, este ano xa levamos 50, e hai plazo hasta mañán para anotarse, o cual algún máis caerá. Sí. Fantástico. Interesantísimo, hai que darllos parabéns aos cativos, aos rapaces que lles apetece, e despois tamén as familias, pois sí, claro que sí, que tiran para adiante para practicar a pesca da troita. Veña, outra de obras, xa que meteu as obras polo medio, teño por aquí un dato de unha inversión importante. Teño por aquí 500.600.000 euros que se van a invertir no rural. Se están invertindo xa. Sí, está todo... a ver, que son estradas, son vías, non? Sí, vías de... non quero nombrar a ninguna porque hai por todas as parroquias prácticamente, algunhas xa están acabadas, outras están ejecutándose ahora mismo e outras vanse ejecutar nos próximos meses porque están todas... Pero que pavimentación, saneamento, pavimentación. É verdade que tiñamos unha rede municipal abandonada durante moitísimos anos no rural, fixos un esfuerzo xa non só económico, senón de licitación, porque damos conta que estos eran 5 paquetes de obras, digamos, unhas co POS da Diputación, e outras o Plan de Camiños da Xunta e o PIR, o Plan de Infraestructuras Rurais tamén da Xunta. É dicir, un esfuerzo, eu, aparte de darlle as gracias, aparte de estar orgulloso, teño que darlle as gracias aos técnicos municipais, porque realmente fixemos un esfuerzo durante estes meses do inverno para poder ter todo isto licitado e adjudicado para poderse ejecutar agora, porque ao final é verdade que as tramitacións son lentísimas, aínda que teñas os cartos, tes
tes que facer, bueno, pues os pliegos, é dicir, son complejos. Cada vez presentase máis empresas e hai que revisar documentación e non é sencillo. Pero bueno, fomos capaces de ter estes 600.000 euros adjudicados que se están, pues mira, agora cando chegaba aquí á radio, chamaba o meu concelleiro de Medio Rural, Carlos, que estaba en Piñeirón, que van a aglomerar esta semana, e entonces, bueno, pues estaba ali, Camiño da Presa, no Barreiro, en Oroso, en Marzoa, bueno, na práctica totalidade das parroquias. É moi extenso, en kilómetros cuadrados o Concello de Oroso? Temos 74 kilómetros cuadrados, pero é verdade que temos moitas pistas de titularidade municipal. Nos só temos a Nacional, claro, ese tramo de Nacional, que por certo está destrozado, aproveitando a ocasión, e despois temos a Avenida Gravanxa, que chega hasta Gravanxa desde Sigüeiro, e temos un trozo en Marzoa que tamén é de titularidade provincial. Despois, o resto é todo noso. Non temos vías autonómicas nin ninguna outra. E depois, a limitación co Concello de Santiago, de cara a Santiago, onde comeza, onde remata? Porque temos un restaurante que di que é de Oroso, pero é de Santiago. Onde está realmente? Cal é o restaurante? Un de entrada... O límite é sencillísimo porque é o río, é un límite natural co cual está... Ese? Sí. Está, do río para lá é noso e do río para aquí é Pozo. Vale. Sí, a ver, no seu día foi a Avenida Gravanxa e había casas incluso que tiñan a cociña en Oroso e a sala en Santiago. Bueno, esa casualidade. Sí, había límites así un pouco difusos, pero bueno, desde fai moitos anos é o río, que é un límite natural que aí non hai nada que discutir. Bueno, xa rematando, isto non tiña previsto, pero últimamente estou pasando moito por Sigüeiro, un polígono industrial moi vivo, que aínda ten capacidade para albergar máis empresa ou pouco. No, temos moi pouquiñas. Porque claro, que o vexo con grandes empresas, medianas, pequenas tamén, pero moi temos o polígono industrial está prácticamente copado, todas as parcelas, sí. Temos outro polígono que está sin desarrollar en Oroso, na parroquia de Oroso, o San Martiño, que hai algunha empresa interesada en poñerse a desarrollalo. Temos para a semana que ven unha cita ca directora xeral de Industria para mirar como encaixar, porque, bueno, temos, o sea, o suelo está catalogado como industrial e demais, pero non está desarrollado. O que sí que están abrindo, que isto teño que decirlo, pero además estou super contento, é un montón de negocios. Un montón de negocios. Eu vexo en redes, inaugurase isto outro. Mira, isto ao final conto porque ten a súa parte de gracia, ¿no? Na primeira inauguración dixeron, sacamos unha foto e pona no Facebook no Instagram para que a xente se entere de que abrimos. E agora chaman ao Concello para dicirme, dille ao alcalde que veña a facerse a foto. Sona un pouco feo, non? O de ir a facerse a foto. O que lle contratan para que... Pero eu se lles fago algunha labor ou axuda de difusión, eu vou encantadísimo de la vida. Sí que o vin, en varias fotos. Sí, abriron moitos negocios. E temos agora polo menos 4 ou 5 nos próximos meses para abrir. Onte encontrei un chico na calle que tamén me estaba comentando que iba a abrir un negocio ali ao lado do Concello. É dicir, isto é unha maravilla porque é vida para o pueblo. Co cual independencia, non? A hora de disfrutar de... Sí, e ademais, eu digo sempre, un pouco con hostelería, un pouco con comercio e un pouco con vida. Quero dicir, ti se empezan a cerrar os negocios, complícase moito o poder facer pueblo con mayúscula, ¿no? Entonces eu, como alcalde, vamos, encantadísimo de la vida e todas as facilidades que lle poido poñer que estean a miña man para que abran máis negocios. E sigue medrando en poboación o Concello de Oroso? Ahora estamos un pelín estancados. Subimos un pouco, pero non ca progresión que subíamos. Pero é verdade que temos un saldo vegetativo positivo, somos 3 concellos na provincia da Coruña que temos saldo vegetativo positivo, que son Ames, nós, e bueno, e Corcubión, que eu creo que foi por unha cuestión estadística, porque son pouquiños habitantes, e claro, se nacen 5 nenos, pois claro, porcentualmente moito. Pero somos os que temos máis nacementos que defuncións, co cual, eso é, vamos, super positivo. Esa verdade que sí. Pois festa da Troita, que se vai celebrar este venres xa con verbena, sábado e domingo con degustación de Troita, o sábado xa pola tarde a partir das 7, creo recordar, o domingo a partir das 12, con pregón, con actividades, con baile, con música, con actuacións, coa Tuna de Santiago de Compostela, que vai ser a primeira vez que pise, por lo menos artísticamente, suelo de Oroso. Pois a disfrutar da festa, alcalde. Pois algo máis que engadir? Convidar a todos os que nos escoitan. Efectivamente, darvos as gracias por darnos este espacio e invitar a todos os que nos están escoitando a que veñan a comer as troitas, a pasalo ben, que, bueno, somos un pouco acolledores, estaremos encantados de recibilos a todos. Iba a decir que estaremos o domingo trouleando, pero estaremos o domingo troiteando en Sigüeiro, con nosos micros e con nosas cámaras. O sea, que gravaremos unha reportaxe porque ben paga pena disfrutarlo en primeira persoa para aquelos
que están ou que non poden, pois amosaremos a Festa da Troita a través das nosas canles nas redes sociais. Graciñas, alcalde. Gracias a vos. Gracias.